Hakuna Matata. Vive y deja vivir. Hakuna Matata. Vive y sé feliz. Ningún problema debe hacerte sufrir. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. Hakuna Matata. Qué bonito es vivir. Hakuna Matata. Vive y sé feliz. Ningún problema debe hacerte sufrir. Sí, canta pequeño, lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. Yo voy a ser el Rey León y tú lo vas a ver. Pues sin pelo en ese cabezón, un rey no puede ser. No ha habido nadie como yo, tan fuerte y tan veloz. Seré el felino más voraz y así será mi voz. Pues un gato suena más feroz. Oh, yo voy a ser Rey León. Aún te queda mucho por andar, joven amo. Si piensas que... Nadie que me diga Bueno, cuando dije lo que debo hacer. Claro, por supuesto, Nadie que pero... me diga ¿No te das cuenta que...? cómo debo ser. ¡Basta ya! Libre para hacer mi ley. Quítate eso de la cabeza. Libre para ser el rey. I'm on the way. I'm on the way. I'm on my way. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. I'm on my way. A nosa historia comeza con dous irmáns, Louis e Auguste Lumière. A simple vista éranche moi parecidos. Os dous eran empresarios, tiñan o mesmo pelo, o mesmo bigote, andaban coa mesma roupa, tiñan as mesmas ganas de traballar. Sen embargo, tamén eran moi diferentes. Fixadevos eran distintos, que aínda que os dous naceran en Francia, un falaba inglés e outro galego, para que logo digan que o da globalización é unha cousa de agora. A pesares de todo iso, a hora de argallar cousas entendíanse á perfección. De feito, eles son os inventores do cine. Queredes saber como pasou? Estade atentos. E así foi como estes dous irmáns inventaron o cine. Bueno, ou polo menos deran co xeito de facelo posible.
aínda que ás veces os seus inventos, digamos que non sempre funcionaban segundo o previsto. Leva a equipaxe da señorita Long ao avión. Sí, señor. Rick, que pensas facer agora? Está claro, aquí tes os 2 billetes de avión para Víctor e máis para ti. Rick, non pode ser así. Que será do noso amor? Está claro, se te quedas comigo iríamos presos a un campo de concentración. Rick, sempre nos quedará París. Está vendo se aparece por binóculo. Que queres dicir? A onde? Empezar unha nova vida
Por exemplo, na existencia do compo. Si, soa ben, pero usei todo o diñeiro que tiña para comprar os billetes de Ilsa. Non se preocupe, lembro os cartos que lle debía. Si, 10.000 francos. Con ese dinero comprei un pasaporte. Louis, creo que este é o comezo dunha fermosa amizade. Pois si, o que eu che digo. Alá iba tipo a correr detrás das vacas. Menudo de gracia. 40 cabezas de ganado, polo branco nin abaixo. Xa será menos un, mas non tiña tanto. Tiña, e que agora desde que a subvención colleu unha chea delas. Se igual pensou que lle iban pagar por cada corno. Boas tardes, cabaleiros. Boas, Félix, que se lle ofrece. A ver, Toni, sácame yo que teño que estaba de invitar. Logo estes forasteiros quen son? Son dous heróis, axudaron a atrapar a Billy e eles. Moitas grazas, señor Sheriff, pero en realidade mataron eles sós. Yes, they were not very intelligent. A ver, mozos, aquí tendes as vosas bebidas. Tende cuidado coas moscas. Non te preocupes, muller. Sabemos tornar delas. Ai, que cousas tes. A ver, vos non tentemos tornar. Bueno, home, tanta presa. Total, vou gañar eu. Iso está. Vamos, vamos! Vedes, o que vos dixen? Sempre gaño eu. É que meu Samuel é o mellor. É que llevas mercar a Adriana co diñeiro que gañaches. Será que será un pedrares vos? Digo eu que tamén te axudo a gañar. Xa sabía eu, és un trampulleiro. Vamos, ver! Vaya, podes saber que está pasando aquí? Tranquila, muller, isto non é o que parece. Pois xa me dirás o que é. A ver, explícame que fan estas aquí. Esta! É que te ten que explicar que fueras a súa moza. Pois claro que é. A súa namorada son eu, isto sabe todo o mundo. Non é a miña irmá. A ver, Samuel, ti tes algo que decir? Bueno, nas casas non sempre. Verdade, rapaz? Sí, que dices que ven treboado. Ademais, hai que ir buscar as vacas de Manolito. As vacas de Manolito, que eles non verán cañón. Iso, Samuel, ti que tiña aí. Explícanos ben como é o povo. Outro día, que hoxe temos presa. De aquí non se vai ninguén. Podemos facelo por as boas ou por as malas. Pois xa. Señora Xere, poñala, que senón estas son capaces de destrozar o salón. Non, eu xa estou de paz, as cousas do salón quedan no salón. Tranquilidade, miñas vacas. Erika, tráeme o código. Que código? O código das normas do salón. E aquí desde cando hai normas? De sempre. O que pasa é que eu sou un demócrata. Pois ben, eres un trapalleiro. Aquí tes. Ben, segundo isto, hai 3 maneiras de resolver o problema. E cales son? Non inventes que te coñecemos. Número 1, duela a Marte con pistola. Número 2, duela a Marte sen pistola. Número 3, duelo de baile. Duelo de baile? Que pasa, non vos atrevedes? A bailar non hai que nos gañe. Bailar? Non, por favor, non me roubades máis o meu pobre corazón. No rompas más mi pobre corazón. Estás pegando justo, entiéndelo.
Si quiebras poco más, mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo. No soy lo mejor, ni tu única opción. No tengo más partido que mi amor. Dime algo, baby, bien, ya no me hagas perder. Serás siempre mi nena como el sol. Te gusta vivir bien, te juro que tal vez yo pueda darte algo de valor. Obtengas con amor y con mucho calor lo que nunca llegaste a tener. No rompas más mi pobre corazón, me estás pegando justo, entiéndelo. Si quiebras poco más mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo. Ve y dile a tu mamá que no abra la ventana cuando te visite por las noches, que tú tienes que ver si te puedo convencer para que tú me quieras como soy. Me han dado por las ramas, por ti casi por nada, no tengo más motivo que tu amor. Dime algo, baby, bien, ya no me hagas perder, serás siempre mi nena como el sol. No rompas más mi pobre corazón, estás pegando justo, entiéndelo. Si quiebras poco más mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo. No rompas más mi pobre corazón, estás pegando justo, entiéndelo. Si quiebras poco más mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo. No rompas más mi pobre corazón, estás pegando justo, entiéndelo. Si quiebras poco más mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo.
eso, Doc? Onde estamos? I don't know, Marty. Benvidos, mariñeiros de auga doce. Pero, vostede que é? Eu son Will Turner, este é o meu amigo Jack. Are you pirates? Vaya, que observador. Will, non sei para que o sacache de agua. Será un estorbo na nosa misión. Quizás sabemos ler o mapa, porque se dependemos da túa brúxula... Esta brúxula sinala aquilo que eu máis desexo. Pois xa levamos 3 illas e ainda non demos co tesouro. Hai cousas máis importantes que o dinheiro. Por exemplo, estes manxares. Non me digas que viñamos por maras. Deixas de ler e temos que atopar antes que sirve. Sí, está ben que veñan con nós. No peor dos casos, términos de comida. Oiches, Doc, van os papás. Oh, no! Máis rápido, señorita Sam. Que pasa? Despois de tanto tempo ainda non sabe levar o ritmo dos piratas. Non obedezo as túas ordes. Eu tamén son capitana. Non me digas, e onde vai a túa tripulación? Anda con ollo, Silvio. Non esqueces que ela tamén é unha das señores da piratería. Non, ela non é unha pirata de verdade. Enganou a Barba Negra para facerse cargo do seu barco. Eu fíxeno para sobrevivir. Ti traizoaches ao teu propio pai para ser capitana. Sexa como sexa, precisámola. Sen ela non poderemos abrir o cofre do tesouro. Desculpe, capitán, non sería mellor quitarlle primeiro a chave? A chave só responde ao seu capitán, por iso temos que estar todos. Nese caso, está vostede seguro de que Sparrow será quen de chegar ao tesouro? Non me cabe a menor dúbida. Sí, ademais, todas as bestas deixan un rastro ao seu paso. Silver, falta moito para chegar ao tesouro. Digo eu, logo ser noite temos fame. Silencio, berrerechos, xa teredes tempo de comer cando atopemos o tesouro. Seguro que unha grande fortuna poderemos comer peixe e reventar. Pero, home, se xa levamos comendo peixe 3 veces seguidos. E agora que eu penso, quen vai levar ao barco o tesouro ao lombo? A ver, escoita. Esquerda, esquerda, dereita, dereita, adiante, atrás, 1, 2, 3. 3 que? Pasos? Pasos ou kilómetros. Déxate de Laria, será mellor que miren eles o mapa. Silencio, oies iso? Parecen piratas. Íamos ver. Sí, pero será mellor que estes dous se agachen, senón seremos vistos. Mira, Jack, son Barbosa e Silver. E levan presa a Elizabeth. Vaya por Deus, que mala sorte. Que pasou? Cambio de plan, Will. Primeiro imos deixar que les atopen o tesouro, despois imos nos a roubar. Aló, estás de medo? Non, estes dous lles debo diñeiro. Pois eu non me penso render sen loitar. Nese caso, meu amigo, só podemos facer unha cousa. Ler ben o mapa. Non, atacar por sorpresa. Que ese ruído de aí? Non era que aquí non hai bestas salvaxes? Anda, mirade que temos aquí. Que pasa? Andades a xogar escondido. Réndete, Silver. Non ten nada que facer contra nós. Pero que dixo yo mol? Non ves que somos maioría? Soltar, Elizabeth! Daí, porque non queredes que lle fagamos dano, verdade? Arranxemos isto como piratas de verdade. ¡Loitamos! Ti non és ni medio pirata, Sparrow, pero nunca lle digo que non a un combate. Imos a subir a capitana. Eu paso. Era moito fala, pero no barco non bota magana. Cala, que non cheia, senón vamos camiñar polo tablón. Ei, baludou, Mirad, que che pasa? a min nada, pero o vosso barco está en dobre fila. En dobre fila? Miña naciña, a capitana vai nos botar unha boa bronca. Sí, vamos. Un momento, no mar non hai estrada. Enganounos.
ando un pouco ocupado. Tranquilo, aquí chegan reforzos. Alto aí! Non imos conseguir nada pelexando entre nós! Ollo recoñecelo, pero temos que estar todos vivos para poder abrir o cofre. Entón, que facemos, capitán? Botamos as sortes. Xa basta de loitas. Mira, esta quen é? É Bonnie Ree, a raíña dos piratas. Mostrar respeto. Non sabía que o pirata era o xefe. Claro, é a máis sanguinaria. E merece o noso respeto. Señorita, a quen debemos tan grande honor? Non me veñan Sileria, se me que buscar. E logo porque está aquí. E logo porque está aquí, vai nos axudar. É como pensades abrir o cofre dos tesouros. É certo, agora que o lembro, para poder abrir o cofre do tesouro precisamos as chaves dos señores da piratería. Pero xa estamos aquí os 4. En realidade somos 5, a raña tamén conta. Comezo a ver moito raposo para pouca galiña. Vale, pero onde está o tesouro? Que este mapa non hai quen o lea. Ya, que sempre igual. Xa me parece a min. Pois, a que esperamos? Non temos tempo que perder. Ser allí. A ver, polos dous, acabar. Bueno, sempre nos toca traballo sucio. Si, despois da maneira que nos deu outra, temos que volver a doblar o lombo. Aquí ten, capitana. Lémbrese de nós cando repartan o tesouro. Sí, non vos preocupedes. Ben, é agora quen se queda co cofre. Primi, capitán, non se queda atrás. Parados a deixarlas. Ten razón, capitán, non sería mellor abrir primeiro o cofre. É unha carta asinada polo capitán Flynn. O capitán Flynn? E podes saber que di? Señores da piratería, por fin deches co meu prezado tesouro. Non esperaba menos de vos. Pois ben, aquí o tendes, sorprendidos. Despois de décadas surcando 7 mares, acumulando todo tipo de riquezas e tinguindo as augas de vermello, conseguín xuntar neste cofre o maior de todos os tesouros, a vosa liberdade. Para poder abrilo precisades estar xuntos e colaborar. Non o esquezades, nunca, membros de Irmandade. De vos depende que a bandeira pirata siga ondeando no ancho mar. Non entendo nada. Aquí tiña que haber un tesouro, non? Desculpade, quizás nós podamos axudar. Estes de onde saír? Atopámonos na playa e pensamos que serían de axuda. Pensadeo por un momento. Canto tempo hai que os señores da piratería non se xuntaban? Certo, parece que estamos condenados a entendernos. Pois non me chista nada que ao final non houbera tesouro. Tranquila, Joana. Teño outro mapa. Se o seguimos, levarnos a fonte da xuventude. Pero que? Que foi, capitán? Onde vai o cacho que falta? Ata sempre, amigos. Gracias por a vosa axuda. Adeus. Goodbye. Ao final foi unha sorte dar con eles. E agora cal é o plan ya?
plan non teño, pero si algo por onde comezar. ¡Outro mapa! Elizabeth, ponte cómoda, que temos pai a rato. E así ben, querido público, concluímos a nosa pequena homenaxe á historia do cine, unha industria que, a pesar das dificultades e dos diferentes estilos, sempre é un espello de cada época.